Sanguíneas alteradas, illos de marzo, cariñas de can, lectores en plenos preparativos da celebración do Día da Poesía, da entrada da nova estación, do aniversario de Slavoj Žižek, videopoetas... Con 87 e 93 anos, Selén e Rosalía, os que coñezo por ser os meus avós, nunca tiraran unha foto. Estiveran en cerimonias, en bodas, bautizos, casaran xuntos, fotografaran os centos de veces en eventos como recordo, para as fotos do DNI como parte obrigatoria do trámite, do carnet de conducir do coche e do tractor, para ser identificados. Pero eles nunca dispararan, eles nunca lles deran ao clic. Non sei en que momento dime conta de que os meus avós nunca tiraran unha foto. Imagínome que tivo que ver o feito de que meu avó enfermara antes do verano e durante un tempo dera voltas pola miña cabeza a idea de fotografalo en multitude de intres cotiás. Mais pronto caí na conta de que a anécdota en plan documental do National Geographic non me interesaba. Con 87 e 93 anos, Selén e Rosalía, os que coñezo por ser os meus avós, nunca tiraran unha foto. Un pouquinho máis, o que era aínda máis xarrón de cristal, era o comprobar cales eran as súas imaxes do cotián tomadas por dúas persoas que contadas veces saíran máis alá das marxes do Concello da Estrada. Vai para uns meses que recollín as fotos na tenda de Revelado. Un cadro que leva toda a vida ali na casa. A porta do curral. Un atardecer. Recordareime, aunque plantar na horta sexa o máis próximo que estivera de comulgar coas mans, rezando entre sulfato turquesa, mentras bato no peito e repito 3 veces, tal que Scarlett O'Hara. Aboa, aquí a oración que me ensinaches, aquí a terra que pariches. Prometo que non a cagarei, non a cagarei. И она села, всю дорогу молчала, всю дорогу от 6 вечера к 11. А потом я встал и поблагодарил за вечер, за время, пространство, движение. O norte. Sento tranquilamente a comer un vodka nun local do norte da cidade. Teño o peto cheo de chisqueiros. Podo prender lume a todo canto queira ou só aquecer a man. Ti sentas tamén. Ti, criatura pálida e adorable. Acomódaste no fociño quente do destino. Nada de chamadas a outras compañías telefónicas. Esa é a única regra da nosa sociedade. E ela sentou tamén. E quedou calada todo o camiño. Todo o paso dende as 6 da tarde ata as 11. Despois puxenme de pé e dixen grazas polo serán, polo tempo, espazo e movimento.
avec confetti. E xa para rematar, a arte do cinema francés presupón un coche, unha conversa á luz do día, o destino roto como unha galleta, o encontro dun home cunha muller que non é a súa, e despois cunha muller que fuma co estómago baleiro. Debería haber tamén unha chea de momentos a partir dos cales unha pastilla para a dor de cabeza podería disolverse en fino aire. E ao final, cando todo o mundo consegue algunha oportunidade, mandan ao mozo a que saia por viño, pero el gasta o todo en confeti. Thank you. I just want to say that I'm second time in Galicia, and first time I was at a beautiful workshop organized by Yolanda Castaño. É a segunda vez que está en Galicia, a primeira vez que estivo nun fermoso obradoiro de traducción. And the result of this workshop is a great book. E o resultado dese obradoiro é